Portugal celebra internacionalmente o día de, de xuño o Día de Portugal. Eurense acollerá unha fin de semana de festexos na súa honra, na que recibirá a visita de 15 cámaras municipais para compartir a grande festa das letras portuguesas. O que sí queremos, eh, broma parte, é que oito e o nove de suño as cámaras portuguesas invadan tamén a nosa zona histórica con produtos de artesanía local, gastronomía e folclore. o Benres haberá postos instalados na praza do Bispo Cesario de dúas da tarde a dez da noite, así como animación de rúa a cargo de dous grupos folclóricos de Vila do Conde e do grupo de teatro de Rúa de Baiao. O sábado, o horario de apertura dos postos será ininterrumpido de 10 e 30 da mañá ata as 10 da noite e a animación de rúa correrá a cargo dos grupos Cés Pereira, a Rusga de Sao Pedro e o Racho Folclórico da Ribeira. Porén, o prato forte da fin de semana servirase ás nove da noite na Praza Maior. Na noite do sábado poderemos gozar da actuación de María do Ceo. O domingo, o concerto será a cargo de Silvia Raquel, desde a Póboa de Barsín, unha das grandes voces do fado portugués.